Pois poderme facer con... Que vai ser? Ahora que non... Sí, hola. Escoítese, non? Sí. Hola, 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 sí. Sí, escoítaseme. Bueno, pois moi bons días a todas e a todos, benvidas e benvidos. Moitas gracias ás institucións que nos acompañan, a Televisión de Galicia, o director de Proxección Social, o director da GADIC, da Xunta de Galicia, ao alcalde de Lalín e o presidente da Diputación de Pontevedra. Moitas gracias por acollernos unha vez máis neste pazo provincial. Hoxe un día especial, é o inicio dunha nova etapa neste proceso dos Mestre Mateo que comezamos no outono en Lalín anunciando esta sede onde estaremos este ano e que estamos tan contentos de poder seguir nese objetivo de que os Mestre Mateo poden estar cada vez en máis sitios de Galicia diferentes. E hoxe é o día no que se coñecen as finalistas e os finalistas das obras os profesionais que estarán o 15 de marzo na gala. Simplemente agradecervos ás institucións, a verdade que todo isto é un traballo colectivo que levamos facendo moitos anos e dá gusto, e desde a Academia agradecemos moitísimo toda a vosa colaboración sempre, en especial este ano os que se suman, a Diputación de Pontevedra que nos acolleu cos brazos abertos. Esperamos estar moitos máis anos aquí, en máis lugares da provincia, ao alcalde de Lalín e ao Concello de Lalín, porque a verdade é que están sendo todo facilidades. Imos contar cunha gala maravillosa nun recinto espectacular como é o Lalín Arena. Avanzos, ademais, que será unha vez máis, como fixemos hai 3 anos na Coruña, unha cena gala nese formato, bueno, que gusta moito aos equipos por poder compartir pois esta festa desta forma. Seguro que ademais haberá algo de cocido nesa cea. Agradecerlle tamén a GADIC, a Xunta de Galicia, pola colaboración dos mestres, pero tamén pola colaboración anual que fai a Academia máis sólida. Unha cousa que decimos habitualmente, que poder contar coa Xunta en todas as actividades da Academia nos permite contar cunha estrutura que faga o que a Academia entendemos que ten que facer, que defender constantemente a todos os profesionais do sector. E a Televisión de Galicia, non só polo seu apoio, tamén por participar na produción dun evento tan grande como unha gala, que eso non se ve diante das cámaras, pero detrás sabemos o que é, bueno, un evento, a verdade, no que participan moitísimos profesionais da casa, ademais, un esforzo que se fai durante moitos meses para que os premios cheguen ás casas de todas as galegas e de todos os galegos nas mellores condicións. Pouco máis pola miña parte, desexando xa saber dentro dun pouquiño quen son os finalistas, e agora cedolle paso ás institucións que participan nos premios. Moitas grazas. Pois, moitas gracias, presidente, moitas gracias a todos. Non o dixo agora Álvaro, pero porque é algo que xa se sabe, que estamos de récord, verdad, nos Mestre Mateo, de candidaturas. E creo que vamos ano tras ano, récord tras récord. E isto significa algo, é un dato máis de que o audiovisual galego e a Televisión de Galicia están no seu momento histórico de maior expansión da historia. Nunca antes, ni o audiovisual galego ni a Televisión de Galicia tiveran tanto alcance como que teñen agora mesmo. Como sabedes, non son a TDT, que seguimos nunha senda fantástica, sino a través de agalega.gal e as plataformas que lanzamos o ano pasado,
xa somos, se non éramos xa, ahora sí somos claramente unha televisión global, mundial. O audiovisual galego é un audiovisual global, mundial. Xa non é raro ver unha coproducción da Televisión de Galicia con a produtora galega en Amazon, en Netflix, e que ahora xa se produce para aí, xa estamos aí. E estamos aí polo apoio de 40 anos desta casa, da Televisión de Galicia, e por un sector audiovisual que colleu a onda claramente e está casi en Nazaret, facendo as ondas xa gigantes, e en breve veremos proxectos incluso máis grandes dos que estamos agora. E todo isto en galego. Porque se alguén fixo algo polo galego, e isto é un territorio común, xa coñecido pola vertebración de país, polo idioma, polo seu coñecemento, foi a Televisión de Galicia todos estes 40 anos e o sector audiovisual galego. E seguiremos facendo, por suposto. De esto estamos extremadamente orgullosos e esta festa que cada ano nos recorda que temos que seguir empurrando, pero que seguimos crecendo e esta comunidade, este sector, esta televisión non teñen teito e algo que creo que temos todos que celebrar. Gracias. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitas grazas á Academia Galega do Audiovisual por convidar a Xunta de Galicia a participar nesta presentación dunha nova edición dos Premios Mestre Mateo, a 23ª, e como todos os premios sempre son un incentivo profesional, pero tamén sirven de visibilidade do sector. Un sector que tamén é un sector económico, sempre importante lembrar as cifras que o último ano pechado, 2023, empregaba a uns 2.500 profesionais, pero tamén ten unha facturación de máis de 440 millóns de euros. Pero tamén os premios sirven para pulsar o excelente momento creativo que está vivindo o sector audiovisual galego, con presenza destacada nas principales pantallas do mundo, das principales plataformas e con presencia destacada e éxitos nos principais festivais do mundo. Esta que se produce nos últimos, que estamos acostumados a esta excepcionalidade que sae habitual nos últimos anos, ten a súa principal explicación no traballo de todos os profesionais que forman parte do sector galego, o seu esforzo, o seu talento. Moitos destes profesionais van a ser nominados neste acto e desvelados a súa participación nos principais proxectos que se desenvolveron durante o ano 2024, nun sector audiovisual que sigue mellorando naqueles outros valores que son importantes e que desde a Xunta de Galicia tamén promovemos nas nosas axudas, como son unha maior participación femenina nos proxectos. Ano a ano isto vai crecendo, vémolos nas axudas que adxudicamos e tamén na participación dos proxectos en galego, decía o Xaime tamén, pero tamén os datos dos proxectos presentados a estos premios Mestre Mateo, 2 de cada 3 proxectos presentados tiñan unha versión orixinal en galego. Pero como di o lema dos premios, o audiovisual en movimento, estamos nunha situación no que podemos mirar o futuro con optimismo. Temos proxectos que a día de hoxe están representando a Galicia, por exemplo, no Festival de Rotterdam, como Ariel de Lois Patiño ou Deuses de Pedra de Iván Castiñeiras. Temos proxectos que están en distintas fases de produción, en desenvolvemento, e seguro de moitos deles estarán e participarán nas axudas que a Xunta de Galicia vai publicar o próximo 14 de febreiro por un importe de 3 millóns de euros para a produción e coproducións audiovisuais. E todo isto grazas ao traballo dos profesionais galegos, que nos permiten, como digo, mirar con optimismo tamén o futuro. Pola miña parte, nada máis que darlle as grazas á Academia, non só pola organización destes premios, correspondendo ademais ao que decía o seu presidente, por ese traballo de estruturación do sector que facedes, esa interlocución que temos habitualmente entre a Xunta de Galicia e vos. Por suposto, a Televisión de Galicia, aliado irrenunciable ao audiovisual galego, a Deputación de Pontevedra por elexir esta provincia tamén e por posicionarse para acoller estes importantes premios e ser un aliado natural da Xunta de Galicia en moitos dos nosos proxectos, e darlle os parabéns, por suposto, ao Concello de Lalín, que si neste mes é o Centro Gastronómico de Galicia, pois no mes de marzo, ao redor do 15, vai ser, sen ninguna dúbida, o epicentro cultural da nosa comunidade, o epicentro cultural de Galicia. Así que moitas grazas, parabéns e moita sorte a todos os nominados.
Moi bo día a todos e a todas, presidentes da Academia da Diputación, da Consello de Televisión de Galicia e da GADIC e a todos vós. Eu simplemente como alcalde de Lalín o que quero é convidarvos a que o día 15 pasedes unha xornada moi leda en Lalín. As aldeas grandes como a Lalín temos dificultades para poder sacar a cabeza en casi todos os eidos, tamén no cultural. E o feito de que se nos dé a oportunidade de que poda estar ali o audiovisual galego en pleno despois de haber tido unhas boas aldeas de Nadal, ter unha boa feira do cocido, ese é un colofón para o inverno. Veremos que facemos de brao, pero para o inverno, pois a verdade é que non queda mellor imposible. E iso é grazas a que a Diputación pensou en que a parte das cidades tamén os sitios medianos e pequenos podemos ter esa posibilidade. Desde logo, se non fora por este Concello de Concellos, por o seu presidente que é veciño noso, probablemente ao mellor non fora posible facer estes premios a Lalín Lalín. E nos só nos queda que agradecerlle á institución, as institucións e tamén á Academia por o feito de que aceptara. Decía o seu presidente de que se topaban contentos do que están topando ali. Os de Lalín presumimos de ser hospitalarios. Estamos no kilómetro cero de Galicia. Non no punto cero, porque sempre me discuten se Lalín é ou non o kilómetro cero. O kilómetro cero non é un punto cero. O kilómetro cero é onde se cruzan as carreteras. Ali cruzanse dúas nacionales, tres autonómicas, tres provinciales, porque eu sempre discuto, incluso con xente do meu mundo, que o kilómetro cero non ten por que ser o punto cero. O kilómetro cero de España naide discute que é na Porta do Sol. Sin embargo, o centro xeográfico de España está lá por Getafe ou por aí. Por lo tanto, no caso de Lalín é o mesmo. Ali cruzanse moitas carreteras. E ao mellor se cada do paso de tantos viandantes ao longo do ano, 2 camiños de Santiago se cruzan ali, o camiño de inverno e o Sanabrés. Ao mellor por eso se cada herdamos esa, digamos, esa hospitalidade da que presumimos. Así que Lalín Lalín ides ver un concello que aínda non está moi contaminado, a ver o que dura. Aínda temos máis de 300 carballeiras con castiñeiros, que a tinta estamos fastidiando bastante, pero os carballos aínda van aguantando. Aínda o eucalipto non chegou a colonizar ali moito, e non é fácil aguantalo polo tema económico, pero sí que é certo que a nosa comarca, esas terras do medio, que somos un pouco onde nos dá a gana, como os de Bilbao, somos da provincia de Pontevedra administrativamente, somos do Obispado de Lugo eclesiásticamente, e facemos vida con Santiago, que é a capital de referencia que temos ali ao lediño, para ir á universidade e ao hospital non queda máis remedio. E tamén de vez en cando imos comprar a Ourense para que tamén eles veñan a Lalín. Así que estamos así nunhas terras de medio, que estamos nesas terras do medio e podemos vivir un pouco con todos e con todos. E máis con esa Galicia, que é unha provincia única, pois aínda nos dá, aínda se cadra máis marchamo. En Lalín presumimos de ter dúas cousas. Presumimos de ter moitas cousas, máis vacas que a ninguén en Galicia, somos o concello con máis vacas de España, pero somos o concello con máis castros de España, 32 castros, pero presumimos fundamentalmente de ser terra de músicos e de artistas plásticos. Os artistas plásticos, os introductores da pintura moderna, Laxeiro Colmeiro son de Lalín, Lamazares, Sucasas, eu creo que somos o concello que máis pintores temos por kilómetro cadrado. E músicos tamén, inda que a música é un tema que non temos a relevancia que ao mellor nos gustaría ter, xa nos gustaría ser o Salzburgo de Galicia, pero non o somos, pero Lalín chegou a haber 13 bandas de música simultaneamente. Cada parroquia grande tiña unha banda de música. Así que inda agora temos 4 bandas, que non é pouco, 2 de gaitas e 4 bandas de música, temos un conservatorio de grado medio e presumimos deso, de ser terra de músicos e terra de pintores. Ali seredes todos benvidos e esperemos que a gastronomía, que o noso bandeirín de enganche vos satisfaga a todos e esperemos que cando a noite acabedes a xornada en Lalín digades que valeu a pena salir dunha cidade e estar nun pobo pequeno, grande, deses que lle gusta sacar a cabeza porque senón é capadú mantén calquer sitio. E tamén existimos os medianos e os grandes, e os pequenos. Grazas. Bueno, moi bons días a todos e a todas desde o kilómetro cero, o punto cero dos concellos da provincia. Saúdo, en primeiro lugar, o alcalde e amigo Pepe Crespo, a Jacobo, director de Agadic, ao director de Protección Social da CRTVG e, por suposto, ao presidente da Academia e deixo para o último lugar a persona artífice de que hoxe estemos aquí,
o deputado de Cultura, Jorge Cubela, porque todo empezou a partir de aí, e, por suposto, a todos os presentes traballadores da Casa, en especial ao Servicio de Cultura e medios de comunicación. E eu creo que con bo criterio a Academia nos dixo, oye, mira, nas intervencións sede breves. É dicir, e agora toca, en vez de facer unha longa metraxe, temos que pronunciar unha curta. Ya iso imos. E quero empezar polo básico, pero o máis necesario e imprescindible, que é grazas e parabéns. Grazas por acompañarnos hoxe aquí en Pontevedra, grazas a todos os asistentes por avalar e organizar os premios máis importantes do audiovisual galego. E parabéns á Academia e aos finalistas, porque, oye, vades a dar brillo a unha cita marcada en vermello no calendario cultural de Galicia. Dito o máis importante, vadesme a permitir que poña de relevo tres alianzas que, desde o meu punto de vista, se manifestan aquí. Unha alianza institucional, unha alianza cultural e unha alianza provincial. E as tres deron o mellor de sí para estes premios Mestre Mateo. E, efectivamente, hai unha alianza institucional que demostra que a suma das administracións multiplica resultados. Aquí temos a Xunta de Galicia, a través do Agadic, Concello de Lalín, Diputación de Pontevedra, isto sumamos a CRTVG e sumamos a Academia, e logo, pois, aquí demostramos neste proceso que houve unha sintonía perfecta. Probablemente, sen institucións deste calibre con unha boa relación, pois os premios Mestre Mateo pois serían un pouquiño peores. En segundo lugar, existe unha alianza cultural. Cultural no sentido de que todos os creadores audiovisuais da industria galega combinan co impulso industrial de cada unha das partes. E esta, por exemplo, é a Casa dos Premios Feroz, a Casa dos Mulleres no Foco, que celebramos a semana pasada, e a Casa dos Mestre Mateo. Esta, en definitiva, é a Casa do Audiovisual Galego. E, por último, é unha alianza provincial, que ao mellor pode que sexa o menos evidente, pero se cadra, desde o meu modesto punto de vista, pois é a máis relevante de todo. Porque todos os que estamos aquí, detrás destes Mestres Mateo, estamos contribuindo enormemente a que esta provincia sexa máis equilibrada territorialmente, que sexa máis activa culturalmente, en definitiva, que sexa unha provincia moitísimo mellor. E mirade, cando tivemos aquela primeira reunión, tiñámolo moi claro. Os Mestre Mateo debían e podían formar parte da nosa política de descentralización que abandeiramos nesta Diputación. E o resultado veu despois, que por primeira vez na historia os Mestre Mateo se van a celebrar no rural, en Lalín. E é algo que, sin dúda, ven a poñer tamén de manifesto, porque o audiovisual galego leva dando moitos anos leccións da sensibilidade co rural na pantalla, e agora o que fai é tamén esa sensibilidade mostrala fora da pantalla. Fora da pantalla, coa celebración desta gala, insisto, nun lugar rural que vai a ser un éxito. Non teño absolutamente ningunha dúbida. E decíao, cando presentábamos os premios ali na Casa do Concello en Lalín, que en vez de ter un final feliz, terá un final en Lalín. Pero, en definitiva, aquí ben sabedes que son dúas caras da mesma moeda. Así que, como dicía ao comenzo, grazas por elixir, por escoller, por estar en Pontevedra. Parabéns porque compartides con noso un propósito tan importante como é o reto demográfico. E claro, sorte aos finalistas. Máis nada, moitas grazas, bo día. Bueno, pois
Moitas grazas de novo, insisto neste esforzo colectivo e non só relacionado cos premios, con todo o que fagades dentro dos vosos ámbitos de competencias, tedes sempre en conta o audiovisual porque é unha aposta segura, está máis que demostrado o retorno que cada apoio leva consigo. Estamos moi agradecidos por isto, por este apoio, pero o Gallá teña moita continuidade con moitos outros proxectos. E como os Mestre Mateo unha festa, esa festa do día 15 de marzo, que vos vimos facer agora e contarvos con un pouco máis de detalle en que van consistir, como van ser. E para iso, o primeiro que vimos facer é presentar e convidar a nosa presentadora deste ano, a Tete Delgado, a que nos conte máis detalles. Moitas grazas. Pois moitas gracias. Bueno, desvelado queda o conto, eu vou ser a presentadora dos Mestre Mateo deste ano. O cal honrame moitísimo porque recoñezo que cando estaba vivindo en Madrid era galega, e sigo sendo cando vou, e cando estou aquí parece que vivo en Madrid. E levo 14 anos vivindo en Galicia. Entón, estou especialmente emocionada e contenta e orgullosa porque voume sentir parte, por fin, do audiovisual galego. Entón, pues, bueno, decirvos que me vai ser moi fácil porque é unha gala moi divertida, con moito movemento, gracias a Manolo Cortés e a Carlota Mosqueira, e vai estar dirixida por Marta Alonso, co cal eu vou ir en volandas e vai ser todo moi fácil. Entón, pois, bueno, que vos podo contar? Pois non o sei. Vai haber música que non vos podo decir por parte de quen, vai haber moitos bailaríns, vai haber gags, vai haber, sobre todo, premios. Bueno, estou, quero decir, representando un pouco vamos a ver, a parte actoral e a parte técnica, todo o equipo técnico, senón non sería posible, pois os cámaras, sonido, música, guión, todos. Entón, nós sen vos non estaríamos, e sen nós tampouco habería nada que celebrar, nin premios que dar. Entón, pois, bueno, somos un compendio perfecto, moitas gracias por poñelo fácil, sinxelo, e nada, non vou decir nada máis, porque non podo desvelar moita cousa. Si, que o ides pasar moi ben, si, que vai ser áxil, porque vai ser áxil, e senón sempre sae. Por moito descontrol que haxa detrás, sempre sae. É un descontrol que é, digamos, vai sempre unido á televisión e ao cine e ao audiovisual, porque hai tanto caos, porque se fai con tanto caos, pero ao final queda estupendamente. Moitas gracias e vémonos en Lalín. Cal é o teu perfil, bo, David? Calquera. Bo día. Bo día a todas, a todos. Susana San Pedro. David Machado. Pois nada, imos Imos empezar co comezar. que queredes saber realmente, que son os finalistas deste ano. Pois imos alá. O finalista a mellor interpretación masculina de reparto é... A ver. Adrián Ríos, por Rapa. Antonio Durán Morris, por Honeymoon. Diego Anido, por Rapa. Miguel de Lira, por Rapa. As finalistas a mellor maquillaxe e perruquería son... Fanny Bello, por Máis Cuñados, Fanny Bello e Gema Márquez, por Rapa, Sonia García, por As Neves, Susana Beira e Bea Antelo, por Clanes. E as finalistas a mellor música original son Andy Bell, por As Neves, Santi Jul e Iván Lase, por Más Cuñados, Sergio Moure, por Clanes, e Xavi Fon, por Rapa. As finalistas a mellor anuncio publicitario, imos como motos, David? Isto é así, Hai que ser isto é rápido. así, hai que ser rápido. Arde Lucos 2024, MBC Servicios Audiovisuales,
Cortello Club, campaña contra a trata, Abella Creativa, Ecos do Sur, Galicia sabe amar, de idea, creatividad e comunicación, Non pode ser máis de aquí, Real Club Celta e Verbe Creative Group, espero que dixera ben. Sí. Verbe Creative. E os finalistas a mellor vestiario son... Estou nervioso. Non, é que está complicado, que hai moito sello que quitar. Ahora. Son Alicia da Pena por Rapa, Maite Tarilonte por Tratamos demasiado bien a las mujeres, María Fandiño por Honeymoon e María Porto por As Neves. As finalistas a mellor videoclip son... Alentejo, de Bayuca, de Blua Producers, Embruxo Producións Artísticas, Alan Keipo Bonet, Raso Estudio. Hi, My Love, de Sabela, por Sabela Ramil, Marimondra, de Mondra e Adela Otero, Quererse Ben, Mondra, de El Membrillo. E as finalistas a mellor realización son... Adolfo Fernández por Recollendo Músicas, Jairo Iglesias por Nosoutras, Marco Nine por Historias de Aquí e Simone Saibén por Cinefilia. As finalistas por mellor interpretación feminina de reparto son... Mira que bien, tú, As uñas. Lucía Veiga por As Neves, María Pujalte por Clanes, María Vázquez por Honeymoon, Sheila Fariña por Rapa. E as finalistas a mellor guión son Margarita Ledo, Eva Veiga por Prefiro condenarme, Pepe Coira, Fran Araujo por Rapa, Roberto Méndez, Enrique Otero por Honeymoon e Sonia Méndez por As Neves. A finalista mellor serie web, as finalistas son... A moza que abortou e o contou, de Brava Eire Cid e Rosalía Quiroga, Poscoito, de Héctor Rodríguez, Pringadas, de Brava coa participación de TVG e Pulp Air, de Hemfang Studio. E as finalistas a mellor dirección de produción son Ana Míguez por Rapa, Javi Lopa, Ana Míguez por Más Cuñados, María Liaño por Clanes, Nati Juncal, Prefiro condenarme, Nati Juncal, Silvia Fuentes por As Neves. As finalistas a mellor comunicador, comunicadora son... Estíbaliz Veiga por Din que non falan, Juan Fuentes por Quen anda aí, Paco Lodeiro por Atrápame se podes, Chanzo arriba, Simone Saibene por Cinefilia. E as finalistas a mellor dirección de fotografía son Alberto Branco por Prefiro condenarme, Jaime Pérez por Rapa, Lucía Cepán por As Neves e Sergio Franco por Honeymoon. As finalistas a mellor son... Non quería facer o chiste, que... Carlos Mouriño por Clanes, Carlos Mouriño, Diego Estau, Pablo Rega por Honeymoon, David Machado, Javier Pato, Daniel Fernández por As Neves, Juan Gai, Diego Estau por Rapa.
E as finalistas a mellor montaxe son Adrián Pino por Honeymoon, Gaspar Broullón, Luz Rodríguez e Jorge Coira por Rapa, Juliana Montañés As Neves e Luz Rodríguez por Máis Cuñados. As finalistas a mellor interpretación feminina protagonista son Andrea Varela por As Neves, Carmen Machi por Tratamos demasiado bien a las mujeres, Lucía Veiga por Na Gloria, Mónica López por Rapa. E as curtametraxes finalistas son Nai, de Tito Refoxo e Brais do Rei, Platónico Platónica, de Rebordelos, Pura, de Carmen Méndez e Béxote, de Islandia Produciones. As finalistas a mellor curtametraxe de animación son A Betimología, de Carral Animatúa, Signatia, Acción Cultural Española. Eu vou comigo, de Habano Producións. Noites de Prata, de Soraya Antelo Morales, Rita Cid Rivas, David Deive Pérez e Alberto García Menéndez. E Sinapse, da Universidade da Coruña. E as finalistas a mellor dirección de arte son Andrea Pozo por Máis Cuñados, Curro Garabal por Tratamos demasiado bien a las mujeres, Elia Robles por As Neves e Inés Rodríguez por Rapa. Os finalistas a mellor interpretación masculina protagonista son Darío Loureiro por Rapa, Federico Pérez Rey por Máis Cuñados, Javier Cámara por Rapa, Javier Gutiérrez por Honeymoon. E as finalistas a mellor dirección son Enrique Otero por Honeymoon, Jorge Coira, Javier Cámara por Rapa, Luis Avilés por Máis Cuñados e Sonia Méndez por As Neves. As finalistas a mellor serie de televisión son Vivo Palula, de 1 do 10 e Televisión de Galicia, Clanes, de Vacanet TV e Netflix, El Circo de los Muchachos, de Vaca Dogs e Prime Video, e Rapa, de Movistar Plus e Portocabo Televisión. As finalistas a mellor programa son Cinefilia, Noveolas Producións e Telemiño, Cos pés na terra de Filmas Producións, A Fonsagrada, para TVG, Nosoutras, 1 do 10 para Televisión de Galicia e Recollendo Músicas, 1 do 10 para Televisión de Galicia. As finalistas a mellor documental son Aurora, de Gaita Films, coa participación da TVG. Filmei Paxaros voando, de Sétima, Ringomedia, coa participación da TVG. Prefiro condenarme, de Nós, produtora cinematográfica, coa participación da TVG. Salvaxe, Xiana do Teixeiro e Animala, coa participación da TVG. E as longametraxes finalistas son Máis Cuñados, de Portocabo Televisión coa participación da TVG, As Neves, de Cósmica Producións, Aquí e Alí Films, coa participación da TVG, Honeymoon, Pulsa Control Z e Aca Media coa participación da TVG, e Xusticia Artificial, Habano Producións, Tornasol Media,
Ugbar Filmes, coa participación da TVG. Parabéns a todos os finalistas e a todas as finalistas. Vémonos o 15 de marzo en Lalín. Moitas grazas. Grazas.